Hola a todos, bienvenidos y bienvenidas un día más a mi canal de YouTube. Soy María Mera, actriz, presentadora y mamá. Hoy vamos a hablar de las redes sociales. Primero, ¿quién gestiona mis redes sociales? Pues gestiono yo, tanto Facebook como Twitter, Instagram, YouTube y también a mi página web mariamera.com. Todo gestiono yo. Es cierto que en estos momentos que a maternidad ocupas 24 horas de mi día, gustaría me topar a alguien o a alguna empresa que se dedica a esto profesionalmente y que me ayude a pues, gestionarlas mejor, a sacar yo máximo partido posible. Así que si vos conocéis a alguien, por favor, dejadme unos comentarios que estaré encantada de saber. ¿Cómo me organizo con redes sociales? Pues nunca tengo un plan pensado. Yo hago más de forma espontánea, de forma natural, lo que va surgiendo. Sí que tengo cosas claras como que quiero publicar todos los días, es decir, que me gusta tener una constancia, es decir, publicar todos los días. No, YouTube normalmente publico los domingos, ainda que no siempre, por eso nunca me comprometí a que iba a poner vídeo todos los domingos porque es algo imposible, pero sí que no, YouTube colgo vídeo los domingos y luego intento publicar diariamente. Eso es lo único que tengo marcado, pero no tengo nada pensado, ningún plan organizado para mis redes, ni muchísimo menos. Surde de forma espontánea, de forma natural, pues algo que se me ocurre, quiero compartirlo, pues poño. Es verdad que hay ciertas cosas o ciertos posts que sí tengo más pensados, pues a nivel más profesional o algo personal que quiero compartir, pues tengo más pensado, pero así a bote pronto es algo más natural porque yo no me dedico a esto profesionalmente. A redes sociales son un complemento a mi trabajo, un complemento para estar cerca de vos, que sobre todo es una forma de agradeceros y de estar en contacto con los espectadores. Así que organízame de esta manera, sobre todo publicando diariamente para que siempre tengáis noticias. ¿Cuánto tiempo ya dedico a redes sociales? Pues dedicolle a verdade bastante pouco tempo porque agora mesmo sabedes que, bueno, sou mamá de dúas nenas, ocúpame as 24 horas do día e non me gusta estar perdendo tempo co teléfono. Digo perdendo tempo porque é certo que estar co teléfono ocupa moitísimo tempo. Colocar unha cousa pode che levar unha hora, se te deixas levar pasas 3 horas co teléfono, me pareceme algo horrible, ademais, sobre todo cando estou coas nenas, non me gusta estar co teléfono, ademais, sou unha persoa que me olvido do teléfono moi facilmente. A xente do meu alrededor sabio pero intento iso, publicar todos os días, sobre todo pois cando teño un oco, cando as nenas están dormidas ou cando eu teño un oco para min, pois colocar ese post. É certo que non respondo todas as mensaxes que me chegan, sobre todo agora co sabor das margaritas que está percorrendo o mundo enteiro e chego a mensaxes de tantos países que estou tan emocionada, non teño tempo para responder todo e tampouco quero perder parte do meu día co teléfono, porque para mí non sería algo sano e deixaría de vivir o que realmente importa, que é a realidade, non? Pero así que tempo dedicolle pouco, por iso pues, falaba antes que sí que me gustaría ter alguén que me axudara máis a xestionar as redes sociais, pues, para que ocupe ese tempo que eu non teño. Gaño diñeiro coas redes sociais? De forma directa, non, en absoluto. A mí nunca nadie me pagou, toma, 400 euros por poñer un post, como fan por ellas influencers. Pois non, a mí nadie me pagou nada ata o momento. É verdade que de forma directa non, pero de forma indirecta, pois sí que xurden colaboracións, como as que vedes normalmente nas miñas redes sociais, que é unha forma de gañar dinheiro de forma indirecta, porque ao final pois regalanche cousas, regalanche produtos, pois eso tamén é unha forma de gañar, non? Pero directamente dinheiro, pois non. Eu ata o momento non gañei ningún euro. Tampouco é o meu objetivo porque eu non me adico a isto, xa vos dixen, profesionalmente, eu teño o meu traballo e isto é algo como complemento, pero sí que é verdade que por ser personaxe público, polo meu traballo, polo número de seguidores ou por como publico, é verdade que certas marcas a veces me escriben e se a mí me gusta a marca ou penso que ese producto vou utilizar, pois digo que sí, por suposto, teño ese produto, ademais que me gusta compartilo con vos porque hai cousas moi interesantes como o carriño de bebé que teño agora da marca Jules, que por exemplo esta marca non o coñecía, que che deixa probar os carros 24 horas de forma gratuita sin compromiso, que ten garantía de por vida, digo, bueno, pois é algo interesante que me gusta compartir tamén cos meus seguidores, non, para que vos tamén saquedes algún partido, así que bueno, pois ata o momento iso, ningún euro, pero bueno, si surden colaboracións bonitas que a cambio de produtos.
tomar en serio as redes sociais. Isto é un tema do que falaba hai pouco con uns compañeros que me falaban das redes sociais, e parece ser que hai xente que se toma moi en serio o tema das redes sociais, no sentido de que, pois esta persoa non me dou a me gusta, pois dou ya aquel e a mí non me dou, sea así, Dios mío, a mí tiña que estar todo o mundo enfadado comigo que me siguen nas redes sociais, porque eu non presto atención ninguna a este tema, pero en absoluto ninguna. Ás veces, pois, oulle me gusta a unhas publicacións, outras veces non, pero non porque me gusten ou me deixe de gustar, simplemente porque como non estou todo o día colgada do móvil, abro o móvil e o que vexo, pois dou, e o que non o vexo, pois non lle dou, simplemente por isto. Pero bueno, parece ser que a xente toma moi en serio isto dos me gusta, dos corazóns, de si contesta, si non contesta. Eu non o tomo nada en serio e espero que a xente que me sigue tampouco o tome en serio, porque, vamos, non o fago nada pensado. O pouco tempo que lle dedico ao móvil, pois o que me xurde e o que vexo no momento, nada máis. Idioma nas redes sociais. Ben, isto foi un tema co que abrín a miña canle de YouTube. Eu sabedes que publico sempre todo en galego e seguirei no facendo sempre, porque creo que se non o facemos nós, que non vai facer? Así que a mí encantame falar en galego, é a miña lingua materna, que levo falando toda a miña vida, é na lingua na que me sinto máis cómoda. Así que eu seguirei publicando os posts en galego, facendo meus vídeos en galego. Iso non quita que faga algún en castelán ou faga algún vídeo en castelán, pero nunca deixando galego. Iso teño clarísimo, porque o meu objetivo non é ter máis likes, nin ter máis seguidores, senón o meu objetivo é estar cerca de vós, das persoas que me siguen, de estar agradecida, estar en contacto con vós. Entón, pois, bueno, quero facelo da maneira na que me sinta máis natural, pero é verdade que agora, por exemplo, coa serie do Sabor das Margaritas están chegando mensaxes de todo o mundo, en inglés, en español. Entón, bueno, pois, pareceme ben poder poñer algún post tamén en castelán, algún post en inglés, pois para esta xente que nos siga neste momento puntual, que a nivel profesional creo que é de agradecer, non? Pero, por suposto, o galego sempre queda. Mas isto foi un tema que sacamos outro día no Festival do Carballo Interplay, que me invitaron como creadora de contidos en galego, cousa da que me sinto bastante orgullosa e agradecida por ir ao festival en calidade de creadora de contidos en galego na internet. Nada, eu seguirei, por suposto, ca miña lingua sempre ata o final. E xa para acabar, imos falar da falsedade nas redes sociais. Bueno, este é un tema que tamén xurdiu hai pouco nunha conversación e parece moi interesante tratalo aquí, porque dixeron, tú crees que hai falsedade nas redes sociais? Por suposto que hai falsedade nas redes sociais, igual que hai na vida mesma, non? Eu creo que nas redes mostramos unha parte moi pequena da nosa vida e sobre todo que hai xente que mostra o que quere mostrar. Todos temos días bons, todos temos días malos, todos temos días regulares. É verdade que normalmente publicamos o máis bonito. Por que? Pois porque sí, porque te apetece compartir o máis bonito, non te apetece estar compartindo as cousas malas que che pasan, non? Pero refírome que tamén pois hai xente, non? Que a veces me atopo con xente que che fala mal dunha persoa ou que non está de acordo co que fai unha persoa ou que tuvo desencontros con esa persoa e pero ves que logo nas redes sociais pois dá igual o like, comenta, invita a certas cousas do seu local ou do que sé, digo, pero bueno, isto que é? Isto, perdemos a personalidade por completo. É dicir, que as redes sociais ao final nada, son iso, é un pequeno escaparate dunha pequena parte da nosa vida. Eu, no meu caso, como as utilizo máis a nivel profesional para compartir cousas pois das series, falar dos programas, agora mesmo da maternidade, porque é un tema que me gusta moitísimo, do que me encanta falar, e ademais é o que está ocupando agora as 24 horas do meu día, pois tamén é algo que me gusta compartir. Pero bueno, a xente que o ten así máis a nivel persoal ou máis a nivel solo profesional que vive disto, mostran o que queren mostrar e non nos engañemos, é unha realidade virtual que hai que ter os pés na terra e a vida non está nunha pantalla e detrás dos posts que poñemos coas fotos bonitas e coas palabras que nos dé a gana, non? Quería acabar o tema das redes con isto e nada máis, quería acabar o tema das redes sociais con isto, a ver que vos parece, espero os vosos comentarios. Moitísimas gracias por seguirme e vémonos no próximo vídeo. Un bicazo, chao.